A sardiña do xeito en Rianxo non supera estes días os 3 euros, prezos moi baixos condicionados pola alta cantidade de peixe no mercado, xa que o cerco iniciou tamén a campaña da sardiña. Dende a confraría entenden que sería mellor preservar a cota de cara ao verán, cando a captura da xouba reporta moitos máis ingresos. Están a 20 kilos por persona, 20 kilos por embarcación, pero bueno, o precio tamén é moi baixo con respecto a cando ven a xouba, que son precios moi diferentes, ahora mesmo están vendendo a 3 euros, a 2, incluso a 1 para a fábrica. Estábamos falando de que é un precio ridículo para estar agotando unha cuota que temos moi xusta cando sabemos que dentro de un mes vamos a ter a xouba, cando aí, cando triplicase ou quintriplicase o precio, disparase moito, aí é onde realmente facemos os cartos, aquí dentro da ría. Por ese motivo, tiñemos máis que pensar un pouquiño máis na campaña da xouba que non pensar en andar a malvender ahora a sardiña cando andan os do cerco a ela tamén. A este respecto, o sector xa ten presentado alegacións ao reparto de cotas. Non entenden que a arte máis selectiva resulte a máis prexudicada cunha cota insuficiente que nin sequera asegura a supervivencia da flota do xeito. O que si non entendemos é o de todos os anos, que nós presentamos alegacións a isto no Ministerio, é o tema da cuota, o reparto. Non entendemos que se queira preservar unha pesquería ou unha especie, como están dicindo, é que a arte máis selectiva e que máis menos cantidad colle é a máis perjudicada. Eso non se entende. Entendemos que nos debían de dar unha cuota acorde para poder ir pescar, a parte que nos están reducindo barcos tamén, que teñen artes de xeito e nos deixan ir pescar. É iso que non entendemos, por iso presentamos unhas alegacións cando foi do seu tempo, esperemos que fagan caso unha vez por todas, porque senón isto van a acabar ca pesca artesanal.